Estes bonecos levan ás súas costas quilómetros e quilómetros de viaxes e solidariedade. Pertencen a Pancho, un vilanovés que coa súa iniciativa busca recadar fondos para loitar contra o cancro infantil. Esta iniciativa está dirixida a buscar fondos, a recadar fondos para a unidade CRIS de terapias de investigación e terapias avanzadas en cancro infantil. Está situada na 8ª planta do Hospital La Paz, en Madrid. Todo comezou hai un par de anos cando Pancho emprendeu a súa primeira viaxe con Lucas. Foi cando empecé con Lucas, coa Federación de Pais de Nenos con Cancro, e aí sí que coñecín máis xente, aí xa tes o trato máis personal, a xente vai contando as súas historias, o que lle pasa cos seus fillos, o que lle pasou cos seus fillos, tal. Agora tanto Lucas como a súa irmá Sandra recadan fondos para a Federación Española de Pais de Nenos con Cancro, que reúne a 21 asociacións. Están á disposición de quen queira colaborar coa causa. A idea é darlle difusión á iniciativa para conseguir fondos. Toda persoa que quera participar nesta iniciativa pódeme pedir a través da páxina, por Messenger, por WhatsApp, pode venir ao boneco para facer unha viaxe que teña programada, calquer tipo de viaxe vale, e leva o boneco, vai quitando unhas fotos, a xente vamos seguindo, vamos coñecendo pois, esos sitios, esos lugares, tal, e cada día vai mandando unha crónica diaria do que fai nese día con o boneco, e unhas fotos. Pero a familia solidaria de Pancho segue medrando con novos bonecos e novas iniciativas. As últimas incorporacións son Roque e Saioa, que colaboran coa Fundación CRIS contra o cancro. O boneco pasa unha familia, a xente vai apuntando, vai anotando, e vai pasando cada día con unha familia. Empezou no ano 2019, e ahora mesmo está en Navarra, o boneco. Empezou aquí en Galicia, recorreu toda Galicia. Pancho xa ten en mente novas iniciativas, traballa na incorporación dunha nova boneca da Asociación Xoán 23 de Pontevedra. O obxectivo, conseguir fondos para a residencia de longa estancia e o centro de día deste colectivo.